Boas noites, bons días para os que nos escoiten desde outra parte do mundo, que seguro que moitísima xente. Ante todo, moitísimas gracias ao Concello de Vilalba por ser tan valentes e ser capaces de sacar adiante iniciativas tan importantes como as do sector cultural, que está en grave perigo, e iso fai que para nós este concerto sexa difícil, porque estamos ante unha sala completamente baleira, pero casi un símbolo de resiliencia e de defensa do noso sector. Isto para nós é realmente estrano. De feito, trouxemos os nosos peluches a ver se nos axudan a tocar mellor, que non sabemos se nos van a axudar a tocar mellor, porque realmente é a primeira vez que facemos isto. Faltanos ese calor humano en todas estas butacas que vemos baleiras, pero imos facer un gran esforzo de imaginación para intentar percibirvos a todos os que nos estades escoitando aquí nesta sala. Moitísimas gracias. Sí, nada más que añadir, simplemente acuérdense de, por favor, no apagar los teléfonos móviles. Gracias.
apagar los teléfonos móviles